boas, son Lilium e isto a Canles Cruzadas, un proxecto de YouTube en galego para dar a coñecer creadores e dinamizar o seu canal de YouTube. Hoxe falamos con... O Negal, hola, encantada. Encantado. Vale, primeiramente, imos facer unhas preguntas sobre os teus inicios no YouTube. Primeiramente, quería preguntarche que canais consumías antes de comezar no Pois YouTube. eu consumía un pouquiño de todo. Empecei sendo moi noviña, de adolescente, como non entendía moi ben o inglés, empecei con YouTube en español, normalmente seguía a YouTubes de anime, porque ao final a miña cale vai de anime, non? Entón seguía cales como LOL Weapon, tamén o mexicano Kibakei e cousas así. Ainda que logo, cando me fui facendo un pouco máis maior, empecé a ver outras contas, e logo tamén empecé a ver contas en galego tamén, pero xa foi posteriormente. Uh-huh. Dentro dos canais que consumistes e tal, cal dirías que tes como referente? Pois a verdad que non sigo agora, a día de hoxe, hai unha youtuber que ela é estadounidense, eh, que fala moito de xollo, digamos que Colín, chámase, Colín, mangas recommendation e tal. A verdade que me encanta os seus formatos de vídeo, pareceme unha muller que se informa moitísimo do que fala, de feito é máis ou menos o que eu aspiro a facer. Uh-huh. Vale, mencionabas antes tamén o YouTube, que chegastes o YouTube en galego tamén antes de crear, non sei se poderías estender un pouco máis que canais consumías ou Sí, así, en claro, galego, en claro. galego, sí. Pois empecei pois un pouco como todo, supoño, con Hola, son Mario, o mitiquísimo. Logo vin, pois tamén vin a túa conta, a verdad, porque me interesaba, interesábame o tema e tal, e de feito, precisamente o meu proceso creativo naceu de ver a túa conta e decir, vale, gústame o que fai, pero eu creo que podo dar un enfoque un pouco distinto, porque ao final tú e eu tratamos temas relacionados ao anime, pero desde perspectivas moi distintas. Moitas veces subes Uh-huh. openings ou endings lexendados e tal, eu quería máis ben facer máis videoensaios. Entón, bueno, creo que nos Uh-huh. complementamos. De feito, gústame moito o teu vídeo de Shingeki no Kyojin, das Salas da Liberdade. E, e bueno, pois eso, que pensei, bueno, pois está ben que haxa máis contido na nosa lingua deste tema. Empezou así un pouco o xerme de como quixen empezar eu tamén en YouTube en galego. Claro, os videoensaios tamén os pensara, pero despois dime conta que se facía exclusivamente videoensaios xa dentro do restringido as veces que o público do YouTube en galego restringiu a xente que só vira o anime, porque, collo, dentro da pouca xente que en galego que me vai ver un vídeo de Shingeki no Kyojin, poño, spoiler alert, e xa Xa. marchan ao instante, digo, vaya, pero sí que é o do que máis me gusta facer, pero, claro, ás veces te lexendas un opening e eso xa ten Claro, moitas máis sí, sí. visitas e tal, por exemplo. Intento combinar as dúas cousas. Bueno, é como decidistes montar a tua canle? Pois todo empezou pois, cun amigo meu que se animou tamén ele a facer unha calde e díxome tú tes moitísimas cousas que contar, levas moito tempo no mundillo do anime, contigo sempre, el non é otaku, pero eu sempre lle estou dando tabarra cas miñas cousas porque cas miñas teorías e con todos os tal, e díceme, tú sabes un montón deste tema, estaría super ben que compartises co mundo e tal, todos os teus coñecementos, todos estes animes que tú coñeces e que son pues, pouco coñecidos, infravalorados e tal, estaría moi ben que os deses a coñecer ou que intentases recomendar cousas. Porque además tamén teño colegas que me dixeron que sei recomendar moi ben animes para todo o mundo. Hai xente que non ve anime, que lle recomendei algún anime e que lle gustou. Entón, claro, empezou un pouco porque a xente me dixo, oye, creo que terías algún pulo que estaría interesante. Entonces, pues, animeime, pedinlle axuda a este amigo precisamente para empezar. Bueno, aquí estou.
Como foi a experiencia de crear ese primeiro vídeo? Horrible. O primeiro de todos foi con moito peor. Tamén o que peor editado está con moito. O primeiro fixeno cun móvil, graveino cun móvil, pero dixen, bueno, vou facer aínda que sexa o primeiro para ver que tal. E bueno, entre que o gravei co teléfono e que despois co programa de edición, era a primeira vez que editaba. Entón, levoume moitísimo tempo, quedoume longo demais porque me enrollei un montón. E non me gusta como me quedou realmente o primeiro vídeo, pero foi todo un aprendizaxe, porque logo nos seguintes vídeos, a ver, que de momento teño pouquiños, teño 3, pero noto melloría en cada vídeo noto que é mellor, que está mellor editado, e bueno, pois o primeiro foi espantoso, pero o segundo e o terceiro xa moito mellor. Sí que se nota esa diferenza, de feito, por exemplo, a día de hoxe noto que eso, sabes atallos a hora de editar, das cousas en conta a hora de narrar ou a hora de gravar, que diste, vale, sí, facendo callo desde os primeiros vídeos, sí que se nota a experiencia, como dixi. Que tal a túa experiencia despois de publicar en xeral? De Pois publicar un vídeo? sempre me quedo moi nerviosa, porque sempre digo, e se nadie o ve? E se de repente o subo e teño unha visualización? Entón, nada, sempre fago spam polas redes sociais, sempre emprego Twitter, eu teño a sorte de ter moitos seguidores en Twitter, teño 1000 seguidores en Twitter, entonces sempre consigo que alguén vexa algún vídeo. E bueno, a verdade é que estou contenta, para os pouquiños vídeos que subín, tuvo bastante, non sei, bastante aceptación, gustaron bastante. Eu vi todos. Entón, nada, pois estou contenta. De feito, teño xente que me di, o seguinte cando? E eu estou un pouco ocupada, pero sí, teño ganas de voltar, a verdad, teño ganas de voltar a YouTube. Tivestes así momentos como de pensar que deixabas ou de pensar que non era teu? Sí que tive un momento de decir, véxome un pouco na obriga de facer vídeos, entón non sabía si, non me gustaba sentirme obrigada, entón dixen, no, ahora voume centrar en min mesma e cando me vexa con ganas retomo YouTube. Xa teño as ideas, porque xa teño ideas para os próximos vídeos, mínimo para 3 vídeos máis teño ideas. Entón, bueno, é todo cuestión de que me poña, basicamente. Pero bueno, que sí, que de momento non vou deixar YouTube. Polo menos vai me durar unha temporada. Pois animamos che que se sigas aí para disfrutar dos teus vídeos. Como definirías ou explicarías o teu proceso creativo? Pois normalmente doulle voltas a ideas que teño eu na cabeza. Por exemplo, po primeiro vídeo, como era moi xenérico, simplemente quería falar das diferencias entre as demografías e os xéneros e tal, eran cuestións que os propios otakus descoñecían moitas veces, que mesturaban. E entón, claro, eu pensaba un pouquiño que debía empezar polo xeral. Entón, por eso empecé con eso, porque consideraba que eso era máis xeral e que tamén podía servir para introducir a xente que non está no mundillo para familiarizarse cos termos. Entonces empecé con ideas máis xerais. E logo, de ideas máis xerais, paso a ter ideas un pouquiño máis de nicho. Por exemplo, o meu último vídeo trata sobre o maltrato da demografía femenina. Son bastante máis de nicho que o primeiro vídeo. Entonces, segundo que me vaya pedindo o corpo. Digo, pues ahora quero un vídeo un pouco máis xeral, ahora quero un pouco un vídeo máis especializado sobre este tema. O próximo vídeo vai ser máis xeral, vai ser recomendacións de animes de temática humorística. Entón creo que vai ser tamén un pouco máis para todo o mundo, porque eso, quero ter un pouco de todo, para todos os gustos. Quero ter algúns vídeos que valga para todo o mundo, algúns vídeos que sexan para xente que máis está máis metida no mundo, xente, o sea, a miña idea é que, sobre todo, que calquera persoa que o vexa pode aprender algo, ou poida sacar unha recomendación. E bueno, basicamente así. É o teu proceso de documentación? Pois mira, é moi interesante. Moitas veces ou ben me baso moito neste manga, nesta calde que mencionei antes, Colleen, de fala inglesa, ela encántame. Moitas cousas, moitas ideas saqueinas dela. Logo tamén documentome moito nunha conta maravillosa que se chama ProXollos Paint, de Twitter, maravillosa, fala un montón de temas, están super informadas. Entón, pois, saco moita información de ali e tal. Logo tamén, obviamente, saco da miña propia experiencia consumindo anime,
levo consumindo anime demasiados anos. Sí, sí, no sé. Entón, claro, a miña propia experiencia personal fai que eu misma pense en certas ideas e lle dé voltas e exprese tamén as miñas opinións sobre X ou Y anime, as percepcións que poden suscitar e tal. Entonces é un pouco así. Sí, por exemplo, entendoche perfectamente porque eu teño algún vídeo que, pois, eso, como de Shingeki no Kyojin tal, tive que investigar e tal, pero, por exemplo, o vídeo o ensaio que fixera de Given, literalmente vin isto, volvín a ver, tira pa diante Claro. ca túa opinión, porque... Mm. Que cousas boas tivo para ti o teu canal, e que cousas malas tamén? Vale, pois cousas boas. Pois vime capaz de poder falar tranquilamente ante un público sin poñerme nerviosa e creo que eso me sentou ben. Además, eu son profesora, pero cando empecé a facer os vídeos aínda non aprobar a oposición. Entón, claro, foi como o primeiro paso de son capaz de explicar algo, de falar algo, de facer que a xente se interese por algo. Entonces, claro, eu creo que tamén me axudou a min a verme máis solta falando a cámara, podendo falar a un público. Pero sí que profesionalmente creo que me axudou a eso. E logo, así, cousas malas, sentir ese sentimento de decir, buah, non estou grabando, debería gravar algo, e ter eso sempre na cabeza rondando o pensamento de tiño que facelo, pero non me animo porque teño moito traballo, porque non sei que. Entonces esta sensación de querer facer vídeos e non facelos é un pouco angustiante ás veces. Pero bueno, quitando eso, a verdad que a experiencia é fundamentalmente positiva. Eso, tamén incluíase a cara negativa, non? Que, como dicíamos, pasando un pouco a parte máis técnica que sería do canal, con que programa editas? Con DaVinci Resolve. É un programa de profesionais e que o meu colega, a súa moza, comunicadora audiovisual, recomendoulle este programa, entonces o meu colega me recomendoume este programa a min, e bueno, un programa de profesionais, e claro, espantoso, porque non lle sei sacar Parece complicadísimo, non lle sei sacar a mitad entendo, pero de partido, a verdad. O sea, é un programa boísimo, pero é bastante complicado, ten demasiadas capas. Sí, eu abrí e dixen, ui, non. Para gravar, que equipo usas? No, para gravar normalmente antes empregaba o teléfono e tal, no primeiro vídeo, pero despois comprei unha cámara, dixen, non vou ser rácana nesto, quero facer algo decente, comprei unha camariña de vídeo, bastante xeitosa, é o que emprego para gravar normalmente. Vale, xa faláramos tamén antes un pouco desto, pero a nivel crecemento, que consideras que aprendestes dun tempo a esta parte a nivel técnico, a nivel de editar, de Bueno, gravar, ou todo en pois xeral, en verdade? Pois bueno, no programa aprendín bastantes atallos, que antes estaba teña que coller punteiro, dar ya non sei que, dar ya non sei canto, e agora non, ahora sei que se lle dou a esta tecla, fago isto, se lle dou a esta tecla, fago tal, e si perdo menos tempo. Logo, en xeral, véxome moito máis solta co programa, e logo, bueno, tamén ao principios no primeiro vídeo tiña moitísimas malas tomas, de ter que repetir unha cousa 1000 veces. Agora igual, pois tranquilamente podo decir unha cousa sin trabarme, sin ter que repetilo 50 veces. Véxome moito máis solta que a cámara. A nivel de creación, da parte non tan técnica, crees que melloraste Sí, eu creo que, a ver, eu creo que todo un proceso que aínda estou empezando, como quen dice, entonces aínda teño moito que mellorar, pero sí que teño ideas de como poder enfocalo mellor, digo, pois bueno, neste vídeo pois creo que foi moi técnica, moi non sei que, pois podo intentar facelo de outra maneira da próxima vez para que sexa menos tostón e sexa un pouco máis entretido e tal. Entonces, creo que é un proceso que eu aínda estou no inicio do proceso, pero creo que cada vídeo está mellor, cada vídeo será mellor. E, finalmente, pois, toca o momento de pasar a cadea, así que a quen che gustaría entrevistar? Pois a...